Fálase, do que se fala en praza.gal. Ola, alá vai o 2022, xa se lles nota os días tamén. Gravamos este episodio do Fálase, o podcast informativo de praza.gal, cando lle quedan apenas 4 días ao ano, no que, aproveitando o noso 10º aniversario, o 10º aniversario de Praza, decidimos lanzar este pequeno espazo sonoro no que buscamos frear, parar un pouco na voráxine da última hora permanente e explicar mellor algo do que pasa, escoitar algunhas voces da actualidade con máis vagar ou descubrir letras, músicas, feitos que creemos que pagan a pena e que teñen que escapar un pouco desa velocidade que nos absorbe ata o extremo. Eu son David Lombao e neste 33º episodio do Fálase, o de peche do ano, imos facer algo que se cadra tan pouco original como lanzar un podcast en 2022, que quen non o fixo, non? Imos botar lixeiramente a vista atrás para repasar algo do que nos deixa o ano e tamén para coller folgos pro 23, que dis que vai ser intenso. Do que se fala en praza.gal. Alá por febreiro, cadrando co inicio do 10º aniversario de praza.gal, que fixemos 10 anos, botamos a andar o Fálase e fixémolo falando de cartos. Por exemplo, dos cartos que nos custa mercar ou alugar unha vivenda e como mentres eses prezos non deixan de medrar, pois as prioridades do goberno galego en materia de vivenda dis que ían por outro lado. O goberno galego anunciou unha liña de atención telefónica para persoas que se visen afectadas por unha ocupación ilegal da súa vivenda. En Praza quixemos saber, pois, cantas persoas utilizaran, cantas persoas afectadas pola ocupación da súa vivenda chamaran ou cubriran o formulario en liña para pedir axuda, para saber como tiñan que actuar porque lles ocuparan o piso, a casa ou a súa propiedade. En total, nun ano, ese servizo tivo 30 consultas. É dicir, unha media de 2 consultas e media ao mes. É dicir, bastante menos dunha consulta a semana. O máis habitual en que merca unha vivenda é ir ao banco. E o certo é que cada vez hai menos bancos, e mesmo menos caixeiros tamén, se non lo chegan a decir algún día. No segundo Fálase parámonos a falar diso que lle chaman exclusión financeira, para explicar o paradoxo de como, tras a pandemia, as cifras de cartos depositados nos bancos en Galicia non deixaron de medrar e ao tempo cada vez hai menos oficinas. Moitos máis cartos nos bancos, pero moitos menos bancos. A nosa compañeira analiste lembraba como eses peches de sucursais son imposibles de entender sen remitirnos a un feito clave do que se fan tamén 10 anos, a fusión das antigas grandes caixas galegas. Mentres o volume de cartos depositados nos bancos non deixa de medrar, en Galicia hai cada vez menos oficinas bancarias. Desde os anos 70 do século pasado aumentaron prácticamente sen pausa e así continuou sucedendo ata 1999. Caixa Vigo e Caixa Ourense fusionáronse e, case a continuación, foi incorporada á operación a Caixa de Pontevedra. Nacía Caixa Nova e durante un tempo notouse unha diminución notable de oficinas, pero eran anos de alegrías inmobiliarias, de crédito barato, de excesos financeiros e pouco despois o número remontou ata volver a superar as 2.500 no ano 2008. Despois chegou a crise financeira internacional e as que eran as dúas grandes caixas galegas da época, Caixa Nova e Caixa Galicia, comenzaron a súa conta atrás ata deixar de existir. Febreiro remataba con 2 estremecementos moi distintos entre sí. Un internacional, co inicio da invasión rusa na Ucraína e o shock económico que trouxo consigo, e que aínda ecoa nos petos, na política e en case todo. Outro tamén internacional, pero que vivimos como máis próximo, o naufraxio en Terranova do Villa de Pitanxo, un arrastreiro con base en Marín, cunha tripulación de 24 persoas, das que só sobreviviron 3. O fío desa traxedia puideramos falar con Sebastián Freire, un mariñeiro que tamén é de Marín e que pasou, agora xa está xubilado, pero que pasou máis de 30 anos embarcado neses grandes buques de Terranova. A situación aí é verdad, é moi mala, sobre todo no inverno, cando máis peixe hai a partir de agora en enero, febreiro, marzo. Sí. E cando máis peixe suele haber aí de fletar. Pero claro, é o peor tempo, que ese peixe de fondo, eles no fondo non notarán un mal tempo, o peixe, eso. Non é como este que se paran en Sudáfrica, todo isto que está o mellor a 100 e pico de metros de fondo, 200 metros, 250.
Este non, este a mellor é de 400 a 700 hasta 1200 metros que temos narrado de fondo. É de moito fondo, claro, canto máis fondo, máis grande traes o peixe, pero menos cantidad hai. Mentres todo isto sucedía, en Galicia xa estábase tamén outro estremecemento, moi distinto, outro tremor de terra, pero en clave política. Naquelas semanas, o presidente estatal do PP aínda era Pablo Casado. Lembrades a Pablo Casado? Pois aínda era Pablo Casado. Casado deran acusar a líder do partido en Madrid, a Isabel Díaz Ayuso, de supostas prácticas corruptas, co seu irmán, a venda de máscaras, todo aquilo. E mentres, o daquela presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, colocábase na foto dun xeito moi distinto ao que o fixera 4 anos antes, cando renunciara a competir por suceder a Mariano Rajoy. Los gallegos nos han respondido con su voto mayoritario, con una mayoría excepcional. Y yo, sin haber completado mi compromiso, no puedo fallar a los gallegos porque sería también, además, fallarme a mí mismo. Tenemos que tomar decisiones, la respuesta es que sí. Esas decisiones deben ser inmediatas, la respuesta es que sí. Esas decisiones deben de volver a unir al partido, la respuesta es que sí. Y de esto tenemos la obligación, no ya como dirigentes del Partido Popular, sino como españoles, de no crearle más problemas a España. Porque en este momento, que el único partido de alternancia esté en una situación de colapso como está el Partido Popular, no se lo merece ya nuestros antecesores en el partido, ni militantes ni votantes. Juntos para ganhar a vida dia a dia, é hoje, é amanhã também. Juntos é que sintam todos que se van juntinhos, temos mais caminhos para fazê-los bem. Juntos não habrá quem poda, minha não querida, já sabemos bem. Juntos mais fortes, mais bravos, juntos mais bem. Juntos nos triunfos, e juntos nos erros tamén. Efectivamente, Feijóo marchou, pero a principios de marzo lanzouse a unha campaña interna, unha longa campaña interna, sen rivais, pero longa campaña interna, que implicou mítins por todo o Estado. 2 meses, nos que aínda era presidente da Xunta, pero nos que xa expresaba desexos, como por exemplo, ir vivir a Madrid. Yo viví en esta ciudad y fue probablemente una de las ciudades donde más cosas aprendí. Y fue gracias a la experiencia que asumí en esta ciudad, probablemente junto con la Xunta de Galicia, el por qué hoy estoy aquí. Volveré a vivir a Madrid y comprobaré que Madrid no ha cambiado, que Madrid es una ciudad acogedora, que Madrid es una ciudad abierta, que Madrid es un lugar próspero y que Madrid ama la libertad. Y por eso quiero volver a vivir a Madrid. E mentres Feijóo marchaba, mentres Feijóo desenvolvía esa longa marcha e o PP de Galicia abordaba o debate sucesorio, con non sen tensións, sempre hai tensións aí, o país seguía e os seus problemas pois seguían tamén, claro. Por exemplo, a sanidade. Ás portas de abril, no Fálase, pedimos a diversos colectivos de defensa da sanidade pública que nos axudasen a facer balance da xestión do expresidente nesta materia, en materia sanitaria. Por exemplo, convidamos as enfermeiras eventuais en Loita. Aurora Magán é unha das súas voceiras. Si é certo que houbo cumpridas algunhas das nosas reclamacións porque eran realmente graves ou porque supoñemos que mediáticamente non lle favorecían o goberno do señor Feijóo, como foi o caso en plena pandemia dunha compañeira que se contaxiou traballando, contaxiouse da COVID traballando sen medios nunha UCI, e que lle tocaba a renovación do seu contrato, non se lle renovou, polo tanto viuse na casa sin poder traballar, sin poder cotizar, sin poder ter dereito á baixa. Bueno, agardamos iso, que si o señor Feijóo acada a presidencia en Madrid, pois se acorde de todas as cousas que
dixo, que prometeu que si se modificaban dende o goberno central, pois que el levaría a cabo aquí no Parlamento. Quen observaba tamén con moita atención o cambio na Xunta era, obviamente, os dos grupos da actual oposición, o BNG e o PSDG. Naquelas semanas de abril estiveron connosco os líderes de ambas formacións. A portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, e tamén o secretario xeral do PSDG, Valentín González Formoso. Ambos coincidiron en sinalar a marcha de Feijóo como unha aventada oportunidade. No caso de Pontón, da líder do bloque, reiteraba que a súa aposta por lograr era non só por lograr a marcha de Feijóo ou por lograr pois un pequeno recambio, sino por lograren a hexemonía. Para o nacionalismo ser unha forza política hexemónica é un obxectivo desde o noso nacemento. Non tería razón de ser, non? Sería renunciar a darlle un futuro mellor a este país, e o que nos estamos pois constatando que hai unha maioría social en Galiza que está esgotada, non, destos anos de goberno do Partido Popular, e que temos que ser capaces de que esa maioría siga aumentando, medre nas urnas e traballar con amplitude de onda. Formoso, pola súa banda, marcaba a aposta de trasladala ás urnas galegas o apoio que o PSDG ven tendo nas urnas municipais. O seu xuízo era posible con Feijóo e sen Feijóo aínda é máis posible. Mentiría se dixera que non. Creo que sí é certo, pero é certo tamén que a oportunidade nos a víamos de longe, non? E por eso intentamos iniciar un novo proxecto no Partido Socialista, non? Porque son as mesmas persoas que votan ao Partido Socialista en xerais, en europeas, en municipais, e que despois, en cambio, non nos votaron autonómicas. É a mesma xente. Por tanto, creo que nos podemos facer que esa xente que nos vota en 3 de 4 procesos vote tamén ese 4 proceso. Era posible con Feijóo. Creo que todavía aínda máis posible, efectivamente, sin a figura de Feijóo. Tras a longa marcha de Feijóo chegou Rueda. O 12 de maio, o eterno número 2 de Feijóo foi investido como 6º presidente da Xunta. Eu vou seguir gobernando tendo moi presente os galegos de onte no recordo, os galegos de hoxe na cabeza e os galegos de mañán, esos sobre todos, no corazón. E, polo tanto, con todas as miñas forzas, gobernarei para toda Galicia. Moitísimas gracias. É o seu proxecto de goberno, unha proposta bella e esgotada, a que os galegos e galegas vamos a darlle carpetazo, non teña ningunha dúbida, tan pronto se convoquen eleccións. Neste debate puidemos comprobar que hai dúas formas de entender o país, que hai dous modelos entre os que moi pronto os galegos e as galegas, a diferencia de hoxe, van poder elexir, van poder decidir si queren un presidente do PP ou unha presidenta do BNG coas mans libres para defender os intereses deste país. Dada a maioría absoluta, proclamo presidente da Xunta de Galicia a don Alfonso Rueda Valenzuela. Rueda formou un goberno con poucas novidades, con pouquísimas novidades. De feito, máis alá da súa chegada á presidencia e de algunhas mudanzas menores de competencias entre consellerías, por exemplo, recolocou turismo na presidencia da Xunta, pois máis alá deses pequenos axustes, o único cambio relevante foi o nomeamento como vicepresidente segundo de Diego Calvo, do líder do PP da Coruña, e unha figura que, cando xa pasou algo máis de medio ano, segue sen encaixar de todo no executivo, tamén por cuestións internas. Do que se fala en praza.gal. E o mundo seguía xerando e as cousas seguían pasando. En xuño caían ao baleiro varias partes dun dos viadutos que dende hai algo máis de 20 anos unen, ou mellor dito, unían Galicia coa Meseta a través de Pedrafita do Cebreiro na autovía A6. Esa gran ponte levaba máis dun ano en obras por problemas estruturais e quixemos saber que foi o que puido pasar. Para iso convidamos ao falase a Manuel Herrador, que é enxeñeiro e profesor de formigón estrutural na Universidade da Coruña. Esta en concreto ten os problemas estruturais previsibles, é dicir, está en un ambiente moi agresivo para o aceiro que está dentro do formigón, unha estrutura de difícil acceso, por eso foi boa idea, neste caso en particular, traballar con pezas prefabricadas. En outras ocasións o que se fai é facer as vigas completas fora, pero neste caso estamos falando de vigas de 45 metros. Antes de que houvese toda a 6 e todo o viaducto,
non podíanse transportar vigas tan longas ata ese punto. E así íamos chegando ao verán, o primeiro verán prácticamente pospandémico, o verán no que volveron os festivais, as festas, os encontros, os reencontros, as festas parroquiais, moitas cousas, e o verán no que volveu faltar persoal médico nos centros de saúde, iso tamén volveu porque nunca marchara. Ás portas de xuño, o novo presidente Rueda tivo unha das súas primeiras controversias públicas ao abordar o debate suxerindo que unha médica ou un médico de familia do Sergas ven cobrando en torno a 65.000 euros anuais. E a verdade é que acabou indignando bastante a boa parte do persoal. Así respondía no Fálase de Praza.gal Manuel González Moreira, que é o secretario nacional da CIGA Saúde. O presidente Alfonso Rueda sabe que non é certo que un médico de familia que comece a traballar nun centro de saúde cobre 65.000 euros, pero fai estas declaracións para tratar de culpabilizar aos propios profesionais de non querer traballar na atención primaria, ocultando as verdadeiras razóns. E as verdadeiras razóns están nas condicións de traballo que hai na atención primaria en este momento. A volta do verán volveu a rutina, volveu o cole, os horarios laborais, as presas, e con eles, pois tamén os malabares para conciliar. No inicio da segunda temporada do Fálase, escoitamos testemuños en primeira persoa para podermos reflexionar ata que punto iso de conciliar vida laboral e familiar, vida laboral e vida persoal, realmente é verdade ou se é todo mentira. A conciliación é unha gran mentira que nos venderon, e o peor non é tanto para nós, que, bueno, pois é unha temporada, sabemos que somos adultos e temos outros recursos, sino que para os nenos, que lles faltan atencións, lles falta descanso, lles faltan un montón de cousas que despois vai repercutir na súa vida de adulto. As miñas nenas teñen 2 e 1 ano. Están de 9 a 4 nun sitio que non é a súa casa nin o seu entorno. Que ten que coidar as miñas nenas fora dese tempo? Quen espera a sociedade que as coide? No inicio do outono chegou tamén unha das citas informativas do ano para Praza.gal, o inicio do xuízo polo accidente de Angrois, na Cidade da Cultura, en Santiago. Dúas persoas, o maquinista e un ex-xefe de seguridade de Adif, están acusados ao mesmo nivel polas 80 persoas falecidas e as outras 144 feridas na curva da Grandeira en Santiago o 24 de xullo de 2013. Antes do inicio das vistas, tivemos connosco no Fálase a Jesús Domínguez, o presidente da Asociación Víctimas Albia 04155. El ten claro que o xuízo chega tarde e que ademais chega incompleto. Lo más grave y hace que para nosotros el juicio tenga una carencia es que todavía no hay una investigación técnica independiente como ha pedido la Unión Europea. Entonces yo creo que dice muy poco de nuestras instituciones y del Estado, pues que nos digan desde Europa que no se ha hecho una investigación técnica independiente, lo cual creemos que es clave para que luego se depuren las responsabilidades penales y judiciales. Y además quiero recordar que la investigación supuestamente independiente que hizo el gobierno está incorporada al proceso judicial y Europa ha dicho que es inválida. Luego, lamentablemente para nosotros este juicio ya está, como si dijéramos, entre comillas, pues cojo. E así ia avanzando o outono entre inflación, incerteza, os primeiros orzamentos do goberno de Rueda, as tensións a nivel de Estado, e en novembro chegou o momento de facer memoria. Denunciamos as responsabilidades derivadas destas deficiencias. Reclamamos a dimisión das autoridades que coa súa ineficacia e irresponsabilidade non souberon impedir que o accidente tivese as máis graves, as peores consecuencias. No se puede decir técnicamente, sin faltar a la verdad, que los hilos que salen suben hasta la superficie, porque lo que sí está constatado según las imágenes es que los hilos que salen del Prestige inmediatamente están solidificados. Esa es la realidad. Quiero decir, Galicia máis que nunca. Foi daquela, o 13 de novembro concretamente, cando se cumprían 20 anos do inicio da catástrofe do Prestige. En Praza.gal quixemos facer memoria sobre as moitas vertentes do sucedido, a catástrofe ambiental, a enorme marea de solidaridade, pero tamén, por exemplo, os mariñeiros que se botaron ás rías a frear o chapapote prácticamente coas mans, cando faltaba de todo, cando non había medios, cando aínda non había esa marea branca de voluntariado que chegou despois. Así o lembraba en Praza Manolo Maneiro, que naquel tempo era patrón maior da Pobra do Caramiñal. En que, vamos a ver, o chapapote daqui na nosa zona na Ría de Arousa eu fui un dos primeiros de... Collemos unha embarcación e salimos para fora. Fomos para a zona de
de Sálvora. Salimos por unha zona que se chama Pegar, para fora, unha zona máis afora, máis profunda, e cando nos encontramos xa todo pastelón. Habíamos levado así a Fontarabello, que tiñamos que eran simplemente janapáns, eran truelos, para mirar se encontramos, en principio encontramos como a mellor encontrar algunha galleta ou así. E o que encontramos xa foi que primeiro xa investimos nunha exota e xa quedamos paros porque estábamos dando. Memoria do que pasou e tamén memoria das consecuencias do que sucedeu na política, porque tras aquel tempo de nunca máis, tras aquelas semanas e meses tan intensos de enormes movilizacións, houbo citas coas urnas nas que, ao contrario do que algúns relatos quixeron deixar para a historia ou para unha historia a medida, comezou o principio da fin do fraguismo. Rematando novembro, cando o noso Fálase seguiu esa tendencia de desvirtualizarse, de sair fora, un dos imprescindibles do 2022 post-pandémico. E aproveitamos a Culturgal, a Feira Galega das Industrias Culturais, para gravar o noso primeiro programa de exteriores, como se dicía antes. Sacamos o micro ata o posto da Fundación Praza Pública nesa Feira das Industrias Culturais e ali nos citamos con Eva Alonso, a súa nova directora, que nos falou da importancia de non traballar únicamente por amor á arte. A Culturgal é a feira das industrias culturais, non esquezamos eso nunca, as industrias culturais. Para que haxa cultura ten que haber industria que apoia a eses creadores, non? É todo un sector de xente que traballa, que come, que paga o aluguer con ese traballo. Entón, é fundamental falar da parte industrial do asunto, non da parte empresarial. E non temos que cortarnos nin ser un tabú en falar de negocios, en falar de cartos, en falar de subvencións e de todo o que faga falta para que o sector cultural creza na medida que se merece este país. Neste resumo do 2022 que estamos facendo no Falas, estamos acompañando, xa escoitades algunhas das músicas que máis nos gustaron ano que remata. Escoitamos ese Xuntos que os Familia Camaño expropiaron a Juan Pardo, escoitamos tamén ese fantástico Lamborghini de Ataque Escampe e, por suposto, estamos escoitando as Tanxugueiras con Terra, ese tema co que a principios de ano nos lembraron no Benidorm Fest, o que nos gusta sentirnos orgullosas e orgullosos do noso, pero tamén o que nos gusta unha aldraxe ben feita, non? Un pouco as dúas cousas. Moitas das músicas do ano, moitas outras cousas tamén, descubrímolas a través de 20.praza.gal, que estes días, ademais, recompilou os destaques do 2022 a través de 20 amigas e amigos. Para coñecelos mellor, saudamos a María Yáñez, directora de 20. Moi boas. Hola, moi boas. A verdade, María, que estes días de fin de ano son moi dados as listas, gustanos as listaxes de cousas que molan, de cousas que me paga a pena coñecer, pero esta lista é un pouco especial, non? Son 20 destaques, pero non son 20 destaques feitos só pola redacción de 20 ou pola redacción de Praza, sino que é algo moito máis traballado, moito máis elaborado.
Ben, poderíamos decir que están feitos pola redacción de 20 no sentido de que case todas as persoas, bueno, sen case todas as persoas que participan colaboraron en algún momento, son achegadas a 20. Entón, bueno, estamos en familia, o criterio é un criterio editorial compartido seguramente, pero moi diverso tamén. Entón, chamamos a 10 colaboradoras, 10 colaboradores, 20 persoas en total, para que propuxeran os 10 acontecementos culturais do ano relacionados con Galicia, o sea, 10 relacionados con Galicia e 10 non especialmente relacionados con Galicia. Entón, entendendo acontecementos culturais, pois algo un concepto amplo, non? Podían caber libros, discos, concertos, acontecementos en si mesmos ou fenómenos culturais como o fenómeno das tanxugueiras. Obviamente foi o máis repetido, foi o máis popular porque, vaya, aínda que xa foi a principios de ano, pero creo que foi, bueno, revolucionaron o 2022 xa en xaneiro, e dende entón foi un non parar. Bueno, ahora parece que está como acougando un pouco, miñas pobres tamén, porque non pararon de traballar, pero sí, por exemplo, destaqueinas na miña listaxe e destacando un pouco esos dos puntos, o Benidorm Fest a principios de xaneiro e casi culminando no macro concerto da praia de Riazor na Coruña o mes de agosto, que xuntou a centos de miles de persoas e foi algo moi, moi impresionante. Que tivo un punto tamén de acontecemento transmedia, non? Porque foi un acontecemento televisivo, por suposto, foi un acontecemento en redes tamén, en internet, e despois no verán que tamén se destaca nestas listaxes, no verán de volver, non? De os festivais, as festas, de volver a toparse, foi un acontecemento absolutamente presencial, inda que lles fose a elas no lombo, non? Porque tiveron que facer moitos kilómetros, pero foi un gran acontecemento presencial tamén. Estiveron na Coruña nese concerto tan grande, pero tamén en Vigo, tamén en moitas vilas de menor dimensión, non? O sea que foi un acontecemento no 2, pero no 1.0 tamén. Sí, totalmente. Bueno, a aldraxe que mencionabas antes, pois viuse, pois eso, nesa polémica que houve a principios de ano co resultado do Benidorm Fest, que por pouco, ou por moito, non sei, non puideron ir a Eurovisión, que xa sería como a tolemia total. E a finais do ano topámonos casi con outra polémica, outra aldraxe, volveu salir a palabra con outros fenómenos que se apuntaban nas listaxes, que foi as festas. As festas como non só como película que potencialmente multipremiada e a que máis candidaturas ten os Goya, etc., senón como tamén un acontecemento cultural que provocou o debate, e siga a provocar o debate en Galicia. Entón, eso, había un pouco de todo, desde o premio dos premios nacionais de literatura Ismael Ramos e Mariela Alexandre, a saída de Feijóo, tamén un acontecemento que se destacou en varias listas, aniversarios como do Prestixio, o centenario de María Casares, que foi un centenario bastante destacado, non solamente polo recordo xeral dunha figura do pasado, senón por obras contemporáneas que actualizaron esa figura a través de documentais, obras de teatro, como Continente María, que foi unha das obras de teatro máis destacadas por máis xente na lista. En fin, temos como un pequeno resumo na web de 20 que se pode ver e logo poderse consultar de maneira individual as 20 listaxes das persoas que participaron, que digamos aí onde está o salseo e a diversidade e as cousas máis curiosas, máis alá dos puntos en común que podemos compartir entre todas. Unha das cousas que me chamou a atención destas listas, ademais de que penso que non só me pasou a min, sino que unha vez visto as listas das demais persoas, dixo, como se me pasou a min esta cousa ou este acontecemento, é que algunhas das cousas, dos feitos, dos libros, das persoas que están no apartado de relacionados con Galicia, de algunhas das persoas, outras poñeno non relacionado con Galicia. Por exemplo, as tanxugueiras están dentro e fora, pero, por exemplo, as columnas de Mariano Rajoy sobre o Mundial, nalgunhas listas están dentro, pero noutras están fora. O cal tamén fala desa diversidade e desa transversalidade, non, do resumo do ano e ao mesmo tempo do diferente que podemos vivir as diferentes persoas que colaboramos aí, como a sociedade en xeral, un acontecemento cultural, como, por exemplo, o 10º aniversario de Praza, pero tamén a morte de Isabel II, non? É dicir, cousas moi... Sí, acontecementos históricos que, bueno, creo que o que teñen todos en común son feitos que fixeron avanzar a cultura de maneira amplia ao longo deste ano. Cosas coas que se contaba, cosas coas que non se contaba, pero que o ano queda marcado por estes destaques e a cultura avanza e veremos que nos depara o ano que ven.
Aí podedes ver en 20.praza.gal todas esas listaxes e tamén podedes atopar moita música nesas listaxes, pero fora deses destaques hai o que chamades en 20 unha colleita de música atlántica, discos clave de 2022, tamén pois algunhas pistas do que vai vir en 2023, tamén tedes estes días a modo de peche do ano e de convite a internarnos no vindeiro. Sí, un resumo feito por Marcos Gendre. O termo este de música atlántica usa bastante, de feito usou nun libro que publicou este ano en Galaxia, que como un repaso os 100 mellores discos da música, do que chama música atlántica, música feita pois por aquí, por este recuncho do Atlántico, entre 1970 e 2020, e un libro que aproveito para recomendar agora que estamos aí coas últimas compras de Reis, e sí, nos destaques deste ano pois atopamos xente que a maioría dela xa pasou por 20 ao longo de 2022, desde Chicharrón, co seu disco, Antía Muiño, que falamos dela hai pouco, Ángela Pardal, Blanco Panamera, que sacaron outro disco estupendo, Músculo, Emilio José, que parece que vai volver pro ano que ven, Laura Lamontañe, Sheila Patricia, hai moitas propostas, moitas mulleres tamén, moitas novas incorporacións, e o xente veterana como Manuel Seixas tamén, pero todos compoñen, hai un mapa da música atlántica ou da música galega que se está a mover, que cambia, isto é como a meteoroloxía galega, pois cambia cada pouco, é moi difícil seguirlle a pista, pero por eso estamos en 20, para seguirvos guiando no ano que ven. En estes días de peche do ano temos unha nova edición do 20 na rede, tamén un pouco en clave de resumo, non? Ou de destaque do ano, porque 2022 foi o ano no que empezamos a crear contido en galego coa intelixencia artificial, non? Que ata hai uns anos podería ser pois algo como moi abstracto. Este ano concretouse porque dis que a intelixencia artificial vai estar na Coruña, co cal nos vai caer moi de preto, verdade? Pero ademais temos xa a nivel usuario a posibilidade pois de pintar, de escribir ou de dialogar coa intelixencia artificial, e fixestes aí unha pequena escolma do que está dando de sí en galego. Sí, se nos din hai nada, un mes que poderíamos chatear coa inteligencia artificial en galego xa, non o teríamos claro, que tivésemos unha ferramenta tan accesible que nos permitise crear textos de moi variado tipo en galego e cun galego bastante decente, máis que seguramente máis decente que a media que anda por aí. Sí, empezamos no verán a fedellar con Dalí, que era unha ferramenta que na que ti metes unha indicación e xenera unha imaxe de máis ou menos calidade, pois con esa descripción, non? De paisaxe, de estilo, de elementos que aparecen na imaxe. E xa daquela empezamos a intentar poñer a proba a máquina por si controlaba referentes galegos, non? Eu, por exemplo, pois puxen a Godzilla a comer unha filloa, daquela os prompts, as indicacións se facíamolas en inglés aínda, e efectivamente saquei o primeiro día, saquei un Godzilla aí comendo unha filloa, ou a Kim Kardashian pintada ao xeito de Maruja Mayo. Estas cousas que nos mola probar cando aparece unha ferramenta destas, pois ver ata que punto controlan os referentes galegos. Hai que decir que aínda non moito, e isto comprobámoslo sobre todo co ChatGPT, que esta ferramenta que permite xerar textos a través dun chat, que en canto a lingua deféndese bastante ben, con fallos aínda, pero vai polo bo camiño, pero en canto a coñecementos, pois aínda lle falta certo coñecemento enciclopédico da realidade dos referentes pop galegos. Vimos aí exemplos de como a xente en Twitter, sobre todo, foi compartindo como a través do humor pois iba vacilando, poñendo a prova estas máquinas, pois por exemplo, preguntándolle que significa a expresión arrastraches o cupo das pallas e fixeches a cama no chan e mollaches a berberechiña que tiña sequiña do brán. Pero a berberechiña ainda non ten moi claro o ChatGPT a que nos referimos con ela, pero creo estas cousas funcionan así, canta máis información lle das, máis aprende a máquina, así que teremos que seguir aí provocando para que aprenda a falar no noso mesmo idioma en todos os sentidos, non solamente no plano lingüístico. Podemos ver tamén aí en 20 que, por exemplo, os da Ría experimentaron para que lle trazara
fase un guión para presentar unha gala e mesmo facer un perfil do alcalde de Santiago, non? Tamén é unha pista de que se cadra, pois, algúns traballos que ata agora parecían, non, seguros e para sempre, pois, escritores de guións, de discursos, pois, se cadra, hai que reformular iso e ademais hai que lembrar que está aí no outro plano o proxecto Nós traballando duro tamén para que a inteligencia artificial fale galego, non? Co cal, pois, este cóctel nos abre un 2023 e seguintes realmente apaixonante tamén neste ámbito. Pois, María Yáñez, directora de 20, moitas grazas, como sempre, despedimos o 2023, temos moito destaque o 2022, se eu xa despido o 2023, xa estou adiantándome demasiado. Despedimos o 2022, recibimos o 2023 e seguiremos moi atentas e moi atentos a todo o que veña da man de 20, como sempre. Feliz ano a todas. Pois así chegamos a fin do Fálase 33 e a fin do ano 2022 con este resumo que é o noso, que seguro que deixou cousas importantes fora, pero que tamén incluiu feitos e persoas que se cadra pois están máis esquecidas noutros deses resumos que estes días andan por outros medios. Neste Fálase da fin do ano, como nos anteriores e como nos que virán, gustanos lembrarvos que todo o que facémolo grazas a socias e socios de Praza.gal. Se aínda non és de Praza, podes pasar por praza.gal/faite de praza, praza.gal/faite de praza e agradeceremoscho moitísimo. Ademais, lembra que ata 80% da túa chega venche de volta na declaración de renda do ano que ven. Por exemplo, 10 euros ao mes podenche quedar en 2 euros ao mes. O que achegues daqui ao 31 de decembro, ademais, venche xa na declaración de 2022. Na primeira semana do 2023 o Fálase terá un descansiño, pero xusto despois volvemos. Todos os episodios están en praza.gal, iVoox, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast e Podgalego. Feliz 2023 e ata o vindeiro.